Se queres ver como está o noso cultivo de cebolas e queres saber cales son os problemas que temos no cultivo dos allos, quédate neste vídeo. Para todos aqueles que teñan dúbidas de se o noso cultivo estaba ben aliñado ou non estaba ben aliñado e se lle habíamos cortado a suficiente parte aérea, aquí tendes unha imaxe de como está o cultivo a día de hoxe. Moitas destas cebolas xa se estamos consumindo como ceboliñas ou cebolas verdes. Sempre me dixeron que os allos, a sementeira dos allos, tiña que ser en época fría. Pero como son un cabezón e necesito ver as cousas por min mesmo, sementei os allos na primavera. Ben, queridos irmáns da horta, benvidos a un novo vídeo. Aquí tendes o meu experimento de allos, que como podedes ver, teñen as cabezas pequenas. Isto débese única e exclusivamente a plantalos fora de tempada. Podemos ver como algúns allos non teñen a cabeza en gajos e outros sí. Isto débese única e exclusivamente a que non tiveron o frío necesario para formar os gajos. Cando o día ten 12-13 horas, automáticamente comeza o recheo do bulbo e a planta non tiña a suficiente madurez nin os suficientes azúcares para desenvolvela. O allo pasoulle o mesmo ao que nos pasaba cando éramos estudantes e deixábamos todo para o último día e non conseguíamos reter todo para o examen. E antes de rematar este vídeo, os pido como sempre que lle dedes a like, que se os gustou o contido que o compartades e ademais que os suscribades á miña canle de YouTube Agromíguez. Así que, amigos, meus irmáns, gracias por aguantarme e ata un novo vídeo.